Vin unha raya, pousada ali estuincha así encima dela, e aí pos unhas sendolas tamén. Había outra aquí, dúas toperas alá, e outra aquí encima dunha pedra, que dei quieta así un pouco, pero unha centrada. No, ao final vese un blijo. Ao final se vai ver unha lata de plástico, todo marisco. Pero viña así, e topei aquí a pedas os aparellos. Topei, e xe vou mirar un pouco máis para arriba, así se ve. Pensei que era a mesma que E que isto se ve, un barullo de cabos, hostia, NASA, pimba, que bolo de NASA. Pero hai un bolo de camarotes que son, pero están aí todas roladas aí nun bolo, está un montón delas. Ahora as trollas a mellor a corriente, sabes? non volveu, Volveu xa aí o tipo... A cofradía non son dos da cofradía, non? Non, teñen unha boiña de boureles, sabes? Boureles aí, non? Sei. Mellor que mires ao revés, non? Atopamos unha caixa de choco e dúas rodas, ou tres. Mira que esto para subirlo, olvídate. Hay que lavar los muelles o qué sea. Despois amasamos e ocupamos para que non pare. Como iremos avante, para que a resistencia pode partir. Que a agua pesa máis. Arriba. Sí, sí. Abierta. Mentre tiñamos un pouco da rampla. Sí, cuando te. Cuidado, cuidado.
aí onde estades vos. Abajouse o compresor antes. Eh? Ah. Aí onde tiñades vos a rada amarrada. Onde estaba a rada amarrada, que amarrastedes ahora final. Mais contra a terra, creo que é. Hai outra rada. Cara, que chapa. Pero isto que é? Ah. Vai codo para arriba. Aquí hai unha bolsa tamén con bolsas de plástico. Despois temos aí unha botella de cristal, botella de plástico, un cacho de goma, un cacho de plástico, unha tella, máis vidrio, dúas botellas de vidrio, plástico, e aí abaixo parece que hai unha lata e textil, é unha peza de textil, e tamén hai rede, bolsas de rede no fondo. Claro, yo lo iba no pesa nada. Exactamente a 3 puntos. Acá no.